Tokken bé A todos, xeñvidos un día máis a Cotío Como xa sabedes, o noso espazo de entrevistas en Badal Televisión hoxe está con nós Carlos Ledo, director do Festival de Teatro de Galicia, que terá lugar no Carballiño esta próxima semana na súa 33ª edición. Para falarnos un pouco das sorpresas para estes próximos días. Qué tal Carlos, como estás? Benvido. Eh, días, boas tardes, moi ben, estamos eh, iniciando a 33ª eh, edición, por lo tanto, estamos ben, pero estamos nervosos, eso non, non pode faltar nunca. <laughs> bueno, un pouco de nervios sempre é importante para que as cousas saian ben, digamos. Sí, efectivamente, sempre están presente teñen as todas as actrices, sí. os actores, os futbolistas, por, aunque leven anos <laughs> e anos, seguimos tendo sempre algo de nervoso E, eh, bueno, contanos un pouco como foi organizar esta edición, sempre moito traballo, supoño, difícil escoller obras para tan poucos días, supoño que quería destraer todo, non? Sí, eh fíjate que hai unha convocatoria na que hai máis de 100 compañías que nos chaman para estar no carballeño. e ao final temos que les ir e quedarnos con cinco e eso é moi inxusto. Eh, pero é eh, eh, o que hai, o sea, sí. temos que repousa no no noso lombo a responsabilidade de lexir que compañías eh, queremos traer, pero hai que ter en conta que ao final quen activa a cultura son as institucións que che aportan as subvencións que che aportan as aportacións económicas, valga a redundancia, non? Entonces, pois sempre digo que ao final son eles un pouco quen quen deciden os os programas porque nos podemos ter desesos infindos, pero ao final os recursos son totalmente finutos, son son os que son. Entonces, pois parece que cada ano ao longo destes 33 anos hai unha Eh, pois eh, hai un handicap novo, hai un challenge novo, un, un reto Non me salía a palabra en castelán, hai, en galego Hai un reto novo e este ano pois volve ser o orzamento E o final hai que escoller eh, bueno, pois, Este o, o programa que presentamos este ano É seguro que as outras 100 compañías eran maravillosas Pero temos que, sí. que traer estas Temos non, traemos con orgullo estas Por suposto. E, bueno, falanos un pouco máis detalladamente que o que vamos poder ver esta semana. Sabemos que abrimos o martes con o péndulo, non? Así é. Eh, vou vou contar. Eu falo moi rápido. Eh, tedes a información en festivaldoteatrogalego.com moi doado. Podedes entrar na, na, eh, na página da asociación que é ftga.gal, pero vai vos redirixir a festivaldoteatrogalego.com que ademais ali tamén podedes comprar as entradas. Abrimos co péndulo, efectivamente. O péndulo é unha obra que nos propón a compañía de Marta Pérez, Inversa Teatro, e nos trae, nos vai falar de memoria histórica. Eh, para min, gustame moito por dúas razóns. Primeiro, porque é un documento que che pon, os, eh, que che pon a pel de, de galiña, pero que ademais eh, é historia propia de Marta. Por lo tanto, Marta está abrindo a historia da súa familia cunha, cunha obra de, de teatro documento sobre o seu avó e tamén sobre eh, os compañeiros do, do seu avó, de Tirso, entre eles a, a única alcaldesa eh, que existiu durante a república. Va, vai nos contar eh, todo isto desde o seu punto de vista persoal, eh, consigue, ademais dese, text, dese texto histórico, consigue removerte totalmente a conciencia. Esto é o mártir 6 oito da tarde no auditorio. Uh -huh. eh, pero polo día vamos ter a animación de rúas con barafunda. Sí. O mércoles sete traemos a Diego Anido, co deus do, do pop. Es, dunha, dun espectáculo no que eh, nos vai contar as vicisitudes da súa propia vida comparando aqueles anos 80, eh, aqueles míticos... Eh, reis, gurús, eh, stars que había no pop e como foron evolucionando e el compárase un chisco con eles. Teño que decir que é unha eh, obra en, en evolución constante e que ven moi pouco rodada aquí a, a Carballeño. Temos tamén que destacar a figura de, de Diego Anido, non é doado poder contar con, con el. Barafunda durante o, ri, durante o día con Teatro de, de Rúa, que tamén estará o día esta función do Deus do Pop, outra vez oito da, da noite da tarde no Auditorio Municipal. Uh -huh. Xoves eh, polo día Teatro de Rúa con Barafunda, pero tamén con Bandullo Azul As seis horas na Praza da, Vera, da Veracruz coa súa obra Mestre Manón Tropo. Eh, Teño que destacar a valentía de facer eh, as, eh, estas funcións o aire libre no mes de setembro e pedir que esteamos atentos, porque parece que a, sí, a, sí. a, a, Choiva pode facer acto. Se fose necesario, pois en principio, seis da tarde na Praza da Veracruz, pero poderíamos movelo, habería que estar un pouco atento. As, eh, as da noite, a compañía Xerpo, Rap Rapsofá, unha interesante relación entre unha persoa e o seu sofá. É un texto maravilloso. Repito oito da noite eh, no auditorio municipal. Finalmente, venres, o venres ademais de ter durante o día a barafunda de novo, que sabedes que é a nosa compañía da casa, eh ven a compañía coa media de Antón Coucheiro para presentarnos homen o Carballiño está moi ben sellado a este espectáculo no que Cou nos fala da relación que ten un home co feminismo tal e como se eh, pois como vivimos hoxendía, en día e a necesidade que temos os homes de aprender que hai unha realidade nova, así que el nos vai a facer unha descripción desde que no acepta, desde que intenta aprender, desde que o no rexeita e en catro estacións, por decirlo así, vai nos dar unha visión cómica partindo do stand-up hasta momentos incluso de, de clown dramático. Hoy toda tarde, auditorio municipal. Esta obra estreouse e mm, produciuse nunha grande medida, incluso cun work in progress, aquí no Carballiño. Uh -huh. Finalmente, pechamos ás e media da noite cunha sesión moi especial na Insua dos Poetas, con Diego Freire. A compañía de, de Diego Freire, produccións dispersas, trae cinco músicos, é eh, un musical, monólogo musical, para estrear na Insua dos Poetas. Por lo tanto, este ano, dúas estreas, Rapsofá, E, e, mentres dure a canción, durante o festival, e unha estreia anticipada que foi a de cou. dos poetas, 10 e media da noite, coidado co tempo, temos que estar atentos por se temos que movernos ao auditorio municipal tamén. De acordo, e, como falamos moito, se queredes volver a mirálo, María, pois temos que ir a sí, festivaldoteatrogalego.com, vale? bueno, precisamente, pois, esa era unha das novidades, a ver se si o tempo o permite pois, facer esa, digamos, gala de peche desta de edición tamén na Iso dos Poetas, non? Sí, esa era unha das novidades, porque temos unha colaboración estreita que comenzamos agora coa Fundación Iso dos Poetas, e a outra novidade, porque con coa Fundación imos ter oportunidade de falar dun certame literario que estamos poñendo en marcha, dun certame dramatúrxico, teremos oportunidade de falar máis deles, pero se me puderas brindar máis espacio, gustaríame sí, claro que este ano ademais em eh, con creo que criterio de carballiñeses, porque o fin e cabo <laughs> é eso, é algo tan, son, sí. tan doado que, sí. que estamos acostumados a comprometernos con causas que están longe de nós, que son causas eh, moi válidas, moi necesarias, incluso con causas a longo prazo. Nos sempre temos eh, actividades complementarias. Uh -huh. Por exemplo, é coñecido e recoñecida a labura que nos facemos no, eh, no activismo feminista. Este ano, con moito, eh, con moito temos que poñernos a mão no corazón e dicir non podemos investir nisto porque queremos investir sí. en teatro puro. E canto máis nos di a realidade que non podemos contar con cartos, pois dun xeito tamén teimudo, imudo, nós pensamos que por que mirar tan lonxe en causas que están tan lonxe, tan en longo prazo, uh -huh. se a 50 eh, metros do auditorio municipal do Carballiño, a Asociación de Pais de Discapacitados Psíquicos do Carballiño e o Ribeiro sí. están desenvolvendo unha función impresionante están, eu diría que casi desde a emoción, falando de darlle voz a que non a ten, e xente que é invisible. Sí. Entón, aí, nos facemos unha chamada, damos unha chamada a Manolo Amil, eh, pregunto, oi, podemos colaborar con Bosco? Entón, digo, oi, mira, vou ser sincero, cartos non é que teñamos, porque non nos temos nin, nin para nós, pero polo menos estades, eh, sodes, sodes como a nos do Carballiño, eh, permitídenos aportar un 20% da taquilla uh -huh. e permitídenos levar o, noso, o vosso logo no noso cartel e permitídenos, alá onde vayamos, lembrar a función de Aspadisi. Uh -huh. Entón, eu quero agradecer aquí eh, pois pues esa posibilidade que nos dades claro. e lembrarse a todo mundo que temos causas preto de nós que temos que poñer en riba da mesa É que a veces non se trata de cartos, trátase de facer visible eh, pois estas necesidades e a función e o traballo que fan as nosas xentes. E bueno, quizáis tamén un pouco animados por esa causa solidaria e supoño que este ano que pois, xa non hai restriccións para este tipo de actividades culturais que tamén foron moi castigadas, tedes un pouco expectativas máis altas de público, como están as previsións. E contamos con este reto de ter que que organizar cada vez con menos tempo. Non é posible depender de subvencións e de depender de que programas estean disponibles no mes de xullo, se non saen as cousas ben, solicitar xestións, solicitar reunións e ter que agardar hasta o 30 de de agosto para poder definir. Entonces, aquí é onde un pouco antes da entrevista che decía, "Joe, que eu creo que non nos cremos o que somos o Carballiño, deberíamos de ter máis orgullos de sí. de carballiñeses e, e, moitas cousas, por exemplo, este proxecto que antes falaba cos teus compañeros esta casa que coñezo desde o ano 93, por aí, o mellor equivoco nas datas, pero non é doado ter unha, un medio de comunicación no carballiño desde o ano 93, entón aí o carballiñes debería de sacar peito, aí están outras compañías de, de teatro afeccionado que están traballando desde hai moitísimos anos, desde hai 40 anos eh, outras máis novas Eh, pero que están, que están aquí no Carballiño, eh, aquí temos actores e actrices que teñen saído de, de, de o Carballiño, aquí temos grandes xeógrafos, grandes historiadores, eh, e deberíamos de creernos máis o, o que somos no Carballiño. Claro, o Carballiño moi identificado por, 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 nosa, por a nosa riqueza gastronómica centrada ao redor do Pulpa, Festa do Pulpa, etc. etc. E iso influen directamente. Pero temos que de verdad creernos que no Carballiño pois temos o Los mejores arquitectos, tenemos eh, premios de fotografía, eh, tenemos gente trabajando en todos los eidos. Para nos, 33 años significan simplemente... 33 anos de teima traballando que non é posible se non están eh, moitas persoas, non solamente porque o iniciou Xan ou porque Josi estuvo durante 20 anos ou porque ahora está eh, Carlos intentando coa pandemia e con todas as vicisitudes facendo. Non, temos que ter orgullo de Carballiñés e de Carballiñesa. Temos que ter orgullo de Ourensán e Ourensana. Hai o caso, por exemplo, no Concello de, de Ourense, onde tamén o comentábamos antes, hai un alcalde, mentras outros dinamizan el dinamita. Hai unha letra solo de diferencia na palabra, pero, pero a realidade... Diferencia. Claro que diferencia sí. a realidade cambia totalmente. Aquí no carballiño facemos cousas e invitamos, neste caso a produccións dispersas a estrear o que non poden estrear noutro no sitio. No sitio. Entonces, facer e ter a generosidade de que outros veñan a nosa casa significa que temos moito polo que pararnos e decir, caramba... Pois sí, a verdade é que sí. Temos. Temos moito. Temos moito. Así que vamos a ver se responde tamén o público. Lembrade que todos os que veñades eh, ides a aportar coa vosa entrada un 20% a Aspadisi. Entonces creo que e desdisfrutar de moi bo teatro tamén che quero comentar que sí, claro. en, que nos decían esta semana eh que nos felicitaban por escoller entre entre máis de 100 compañías o que estamos escollendo, porque non é doado presentarse con con tanto monologuista, pero realmente estaban nos dicindo esta semana eh creo que acertades, estad en paz. Entonces, a calidade é boa Os espectáculos parece que son vos polo que me están dicindo, e que se o digo sí. eu está mal, pero pero son vos e desdisfrutar, e desrir e deschorar e ides colaborar cunha causa como é a de Aspadisi. Que bueno, é suficiente, digamos. Non abonda. Non abonda. Quedanos moito, hai que ver que facemos o ano bueno, Hai que seguir traballando, eso sí, incansables, sí. e bueno, dende aquí, pois, eh, o noso pequeno grande área, informar a todo o mundo desas de obras para os próximos días, e bueno, tamén dende aquí a nosa Noraboa por 33 anos, e outros 33 que quedaran polo menos, non? Ese non son eu, alguén verá que fará. Para... <laughs> por suposto, sempre cultura para o Carballiño e seguir É sí, importante. Moitas gracias, María, pola vosa oportunidade de estar gracias, aquí hoxe. E os nosos espectadores, tamén moitas grazas por estar con nos. Seguide pendente a través da nosa página web e tamén da página web do FETEGA da programación para os próximos días.